Acabamos de celebrar unha xuntanza de traballo cos 11 presidentes das comisións que traballaron no seu do partido entre o ano 2009 e o 2013 e que, polo tanto, temos agradecido o seu traballo durante este período e tamén temos celebrado unha xuntanza cos 15 coordinadores que foron elexidos no Congreso de Lugo e que van a iniciar o traballo no seu das novas comisións para acercar o partido á sociedade, para pois, que se poidan obter ideas de fora da política que se poidan aportar na acción do goberno e, en definitiva, para millorar esa acción do goberno polo ben dos galegos e das galegas.